Ben, boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comenzo á sesión do pleno de hoxe, 25 de xaneiro. O primeiro punto da orde do día é a aprobación, se procede, da acta da sesión do día 19 de febreiro. Algúnha manifestación? Perdón, de decembro 2017. Xa vou adiantada. Ben, enténdese entonces aprobada por unanimidade. O segundo punto é a resolución de alegacións presentadas ao Orzamento Municipal ano 2018, acordos que procedan. Ben, antes de proceder á lectura da proposta, hai que ratificar a inclusión na orde do día, xa que, como vostedes ben saben, non houbo comisión informativa, entonces non hai dictamen, vale? Por tanto, é preceptivo ratificar a inclusión. Non houbo comisión informativa, como se lles dixo por correo, non había asuntos para a comisión informativa, xa que o plazo para rematar, o prazo que había para presentar as alegacións remataba o 18, e, por lo tanto, non se podía ter feito a comisión informativa e, por iso, xa despois de feito o informe, ven directamente a pleno. Por lo tanto, algunha cuestión relacionada ca ratificación da inclusión na orde do día? Non? Ben, enténdese ratificado. Vamos a proposta. Sí. Resolución de alegacións presentadas ao Orzamento Municipal ano 2018, acordos que procedan. Bueno, presentado o recurso, emitiuse informe pola Secretaria Municipal e a interventora, que termina cas seguintes conclusións. Polos postos nos puntos anteriores, as funcionarias informantes concluímos, primeiro, que polos motivos expostos no punto segundo do presente informe propoñemos inadmitir as alegacións enumeradas nos puntos 2 a 9 do escrito presentado polo señor Carro Temprano por non ter cabida a xuicio das informantes en ningún dos supostos contemplados no artículo 170.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Segundo, que polos motivos expostos no punto terceiro deste informe propoñemos desestimar íntegramente a alegación formulada no punto primeiro do seu escrito polo señor Carro Temprano, única admisible das formuladas. Terceiro, unha vez aprobado definitivamente o Orzamento Municipal para o ano 2018, deberá cumprirse o trámite da súa publicación, resumido por capítulos no BOP, segundo dispoñen os artículos 127 do Real Decreto Legislativo 781/1986 do 18 de abril e 169.3 dos textos refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales. De conformidade co número 4 do citado precepto legal, remitirase copia do referido orzamento á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Polo que esta alcaldía, de conformidade co disposto no artigo 88.6 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas, propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, inadmitir as alegacións formuladas polo señor Carro Temprano contidas nos puntos 2 ao punto 9 do seu escrito, presentado co número de rexistro de entrada 201-80000000226 do 15 de xaneiro de 2018 por non ter cabida en ningún dos supostos contemplados no artículo 170.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Segundo, admitir, consonte coas causas de impugnación do artigo 170.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, a alegación enumerada con número 1 no escrito presentado polo señor Carro Temprano e por los motivos expostos no fundamento de dereito terceiro do informe conxunto de intervención e secretaría do 19 de xaneiro de 2018, desestimala íntegramente. Terceiro, aprobar definitivamente o Orzamento Municipal de 2018, así como as súas bases de execución e a plantilla de personal funcionario e laboral, segundo consta no expediente, e cumprimentar o trámite da súa publicación, resumido por capítulos no BOP, segundo dispoñen os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 781/1986 de 18 de abril e 169.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. De conformidade co número 4 do citado precepto legal, remitirase copia do referido presuposto á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Pois ben, igual que no ano pasado,
se presentan estas alegacións tituladas alegacións o día 15 de xaneiro por David Carro Temprano. Notes ben como teñen vostedes na proposta que recolle todo o informe de Secretaría de Intervención. Sí que hai concurrencia lexítima para o señor Carro Temprano, xa que é residente no municipio, pero vou a repetir as causas de alegacións que están tipificadas no artículo 170 e que din únicamente poderán establecerse reclamacións contra o orzamento a, por non axustarse a súa elaboración e aprobación aos trámites establecidos nesta lei, b, por omitir o crédito necesario para o cumprimento de obrigacións exixibles á entidade local en virtude do precepto legal ou de calquer outro título lexítimo, e c, por ser de manifesta insuficiencia os ingresos con relación aos gastos orzamentados ou ben deste respecto das necesidades para as que estea previsto. Polo tanto, solo, como decía a secretaria accidental, tan só a referida ao punto 1, que é a aprobación extemporánea de orzamentos, podería ter cabida. Con respecto a este punto 1, en donde di a elaboración do orzamento do Concello de Bergondo para 2017 incumple o previsto no artigo 112 da Lei de Bases de Réxime local, que establece que o orzamento deberá coincidir co ano natural, aprobarse antes do 31 de decembro. Bueno, pois entendemos que debería dicir obviamente 2018, ¿no? E así, bueno, pois ao iniciarse o exercicio non entrase en vigor o orzamento correspondente, se considera automáticamente prorrogado o anterior, como de feito así se fixo. Se dicta, se relaciona como xa se fixo o ano pasado, se ten en conta as diferentes sentencias, e a conclusión é que a aprobación dos orzamentos fora do plazo establecido na lei é unha mera irregularidade non invalidante, sempre que os seus efectos se poidan retrotraer ao 1 de xaneiro en que debe empezar a rexer, como será no caso actual se é, polo tanto, aprobado definitivamente este documento. Polo tanto, bueno, pois eso, se inadmite, a proposta é de inadmitir as alegacións contidas no escrito dos puntos 2 ao 9, admitir a número 1 pero desestimala e aprobar definitivamente o orzamento municipal. Me adianto probablemente a unha cuestión que o ano pasado se manifestou por parte de algún grupo da oposición que claro, por un lado, o tema de aprobar definitivamente o orzamento cando un votou en contra ou se abstivo pois na aprobación inicial, pois non parece bueno, pois que teña contido nesta propia proposta, pero bueno, xa o ano pasado dende Secretaría xa se dixera que efectivamente que tiña que ser así, é dicir, inadmitir e despois ou desestimar, e o último punto tiña que ser a aprobación definitiva xa do orzamento. Ben certo é que se non se tivesen presentado, pois, e que incluso non tendo ademais cabida en moitos concellos, xa nin siquiera veñen ao pleno, aquí veñen ao pleno por unha cuestión tamén de seguridade xurídica, pois neste caso pois xa estaría aprobado definitivamente unha vez cumpridos os trámites de publicación e demais. Ten a palabra a concelleira. Pues nada, lo que usted decía, yo no tengo nada que decir al punto 1 y al punto 2, porque me parece que hay un informe jurídico que lo avala, pero si hace un mes, hemos votado en contra del presupuesto, pues hoy yo voy a votar en contra de la propuesta de ratificar la aprobación del presupuesto. Nada más. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Muchas gracias. En bloque, la oposición y otros partidos que no tienen representación rechazan el documento. Es síntoma de que esto no funciona y de que las cosas no se están haciendo bien. Nuestro voto va a ser en contra. Bueno, máis ben é síntoma de que vostedes terían feito outro documento. Simplemente. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Sí, muchas gracias. Quizás en la resolución que pretenden aprobar hoy debería de incluirse no solo los puntos informados desfavorablemente o que valoraron, como sería ese primer punto, ¿verdad?, sobre la legitimación, sino también los otros puntos
o por lo menos contenerlos para que en su día figuraran en el acta de sesiones del Pleno, con todas las alegaciones que este ciudadano ha realizado al presupuesto. Y claro, no interesa que consten, quizás, no sé si no le interesa, o simplemente no quieren, o qué es lo que ocurre. Pero don David Carro Temprano, en sus 9 alegaciones, le da una vuelta entera al orzamento y hace una posición crítica que pues todos compartimos en su día, porque son apreciaciones muy evidentes. Pues por poner los ejemplos, por resumir, habla de las subvenciones nominativas, que no parece que estén muy justificadas. Habla de la falta de inversión, o por lo menos de la reducción en la inversión, a pesar de sacar en prensa cada 2x3 lo mucho que estamos invirtiendo en Bergón, de todo lo que estamos haciendo. Habla de ausencia también, o por lo menos reducción, de políticas de fomento de empleo, de políticas para favorecer la defensa de las mujeres con problemas de violencia de género. Habla de un gasto exagerado en publicidad y propaganda. No hay más que ver que estamos todos los días en la prensa y creo que eso no es gratis. Creo que eso le está costando a todo el pueblo. Veremos las facturas, tendremos que ir pidiendo poco a poco las facturas, a ver cuántos anuncios de prensa tenemos que pagar a medio folio de hoja de página de ciertos medios muy importantes, que todos sabemos que son muy caros. También considera excesivo el gasto en dietas, en gastos de representación. De manera que en esos 9 puntos hay mucho más que valorar. Los informes dicen que no ha lugar siquiera entrar a comentarlos, pero creo que es bueno que sea público lo que un ciudadano, si bien representa un partido político sin representación municipal, porque las alegaciones las hace no a título particular, sino como representación, en este caso, por el membrete, no lo digo por otra cosa, que es el BNG, quien, por lo menos el membrete de los folios que utiliza este ciudadano, pues hace estas manifestaciones. Y me parece interesante, como mínimo, que consten en el acta. Y si, porque lo diga en este caso quien habla en nombre del Partido de Vecinos de Bergondo, hace que consten y que figuren, pues por lo menos quiero dejárselo constar así. Ben, non constan en acta todos os documentos que forman parte dos expedientes e a estas alturas tamén vostedes incluso seguramente o saben. E, polo tanto, se non se entran a valorar precisamente porque non son alegacións. Eso sería outra forma de facer un orzamento, igual que vostedes, que, por certo, estarán de acordo con algunha das propostas que se enuncian nese escrito, pero que non manifestaron no seu día na comisión informativa e máis no pleno. Farían outro orzamento, perfecto. Eu iso tamén o teño dito moitas veces nas comisións informativas e nos plenos, e por iso estamos en partidos políticos distintos e defendemos ideoloxías e pensamento diferente, porque cada un, efectivamente, pues acaba facendo o que quere e o que pode, e moitas veces, e a maior parte das veces, o que pode. Polo tanto, volvo a repetir o porqué non se entra no contido desas propostas que fai este señor, que, por certo, no proceso de participación non fixo ningunha proposta, como veciño, nin como representante de algunha formación política. Non fixo propostas ningunhas. As fai agora en forma de alegación, e xa digo, non teñen ni siquiera consideración de alegación. Podo entender que eles terían feito outro documento, e é a título personal, e de feito o feito de que ademais sexa a título persoal é polo que ademais están tendo cabida aquí, porque é a título persoal e como residente no Concello de Bergondo. Aquí non figura para nada outro partido político. E é máis, incluso é que hai cuestións que se nota tanto que un copia-pega de cuestións presentadas noutros concellos, porque non son realidade, e é que non se mirou tamén o orzamento de Bergondo. E se non, ahora lle pregunto a vostede, que gastos de representación viu vostede en algún decreto que teña o grupo de goberno? Viu algún gasto de representación? A parte das dietas que están a día de hoxe e que cobran vostedes por asistencia a plenos e órganos colexiados? Aquí lo que dice este documento es que ve excesivos
os gastos de representación e vostede o A mí non me repetiu. pregunte lo que dice este No, señor. vostede o compartiu. Vostede lle estou dicindo porque comparte esa sensación. Sí. Entonces, como vostede ten acceso á documentación que probablemente este señor pois non tivo, e por eso digo que foi un copia-pega de documentos presentados tamén noutros sitios, pois esa é a cuestión. E non entramos, xa digo, no fondo porque non son as alegacións. Ten a palabra o voceiro de Anova. Nada, moi sinxelo, moi breve, de forma moi sinxela. Primeiro, tal e como se di nos acordos, inadmitir. Segundo, admitir pero desestimar íntegramente, o segundo punto. E terceiro, é o importante, o que nos interesa a todos, a postre, é aprobar definitivamente o orzamento municipal para 2018. Ben, votos a favor da proposta. Votos en contra. Ben, enténdese, por tanto, aprobado definitivamente o orzamento para 2018. O punto número 3 é a ratificación da resolución da alcaldía número 52/2018 de 16 de xaneiro, acordo que proceda. E aquí, tamén unha vez máis, hai que ratificar a inclusión tamén na orde do día e tamén por unha cuestión de plazos, realmente. O asunto que se trae aquí a pleno tamén é coñecido por vostedes, é un contencioso presentado por Viacua con respecto a unha resolución que se fixo neste pleno e en donde se nos pide a documentación que tiña que ser remitida antes do 18 de xaneiro ao xulgado. Polo tanto, algunha cuestión referida á ratificación da inclusión? Enténdese incluído. Sí. Ratificación da resolución da alcaldía 5218 de data 16 de xaneiro de 2018. Acordos que procedan. En data 16 de xaneiro de 2018, en virtude do artículo 21.1k da Lei 785 2 de abril reguladora das bases do réxime local, dita resolución da alcaldía número 52/2018 sobre personamento e representación judicial no recurso contencioso administrativo ante o xulgado contencioso administrativo número 3 da Coruña, procedimento ordinario 255/2017, interposto por Viacua, Gestión Integral de Aguas de Galicia, SAU, contra a resolución desta administración adoptada polo Pleno da Corporación en data 28 de setembro de 2017 e notificada a empresa en data 9 de octubre de 2017. Dictada en expediente sobre desequilibrio económico na concesión. Solicitan a emisión do expediente administrativo. A remisión do expediente administrativo. Resolución que se transcribe literalmente. Con data 18 de decembro de 2017, el número de registro de entrada 8.703 recíbese en este concello escrito do xulgado contencioso administrativo número 3 da Coruña, lo que se notifica que admítese a trámite o recurso contencioso administrativo procedimento ordinario número 255/2017 interpuesto por Viacua, Gestión Integral de Aguas de Galicia, SAU, contra a resolución desta administración adoptada por o Pleno da Corporación de data 28 de setembro de 2017 e notificada a empresa en data 9 de octubre de 2017, dictada en expediente sobre desequilibrio económico na concesión. Solicitan a remisión do expediente administrativo. Considerando que debe prepararse o expediente administrativo para a súa remisión a xulgado e a defensa municipal, considerando que o escrito chegou o 18 de decembro, data na que xa estaba convocado o pleno do mes de decembro, e dado que de esperar o pleno do mes de xaneiro incumpliríase o plazo sinalado na Lei 28.998 13 de xullo
legislativa, procedese a dictar o presente decreto da alcaldía en virtude do establecido no artigo 21.1k da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local para os casos de urxencia, aínda que segundo establecido no artigo 22.2j da Lei 7 1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, é competente o Pleno para o exercicio de accións jurídicas e administrativas e de defensa do Concello en materia da súa competencia. De conformidade co disposto no artigo 4b do Regulamento de Asistencia Xurídica, Económica e Técnica aos entes locais, aprobado por la excelentísima Diputación Provincial da Coruña en sesión do 25 de maio de 1988, publicado no BOP número 245 de 25 de outubro de 1988. Visto o artigo 21.1k e o artigo 22.2j da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, en consecuencia e de conformidade co disposto no artigo 49 da Lei 2998 de 13 de xullo, reguladora da xurisdicción contencioso administrativa, resolvo. Primeiro, personarse no procedimento citado perante o xuzgado contencioso administrativo número 3 da Coruña en relación ao procedimento ordinario 255/2017, exercitando este Concello a súa defensa, encomendando en tal defensa a representación ao letrado asesor jurídico da excelentísima Diputación Provincial da Coruña, no Ramón Valentín López Rey, ou calquera outro letrado adscrito a dita asesoría xurídica, de conformidade co disposto no artigo 4b do Regulamento de Asistencia Xurídica, Económica e Técnica aos entes locais, aprobado por a excelentísima Diputación Provincial da Coruña en sesión de 25 de maio de 1988, publicado no BOP número 245 do 25 de outubro de 1988. Segundo, que pola alcaldía se proceda ao otorgamento dos poderes judiciais que resulten pertinentes e de cantos documentos sexan necesarios a tal fin. Terceiro, comunicar esta designación ao letrado asesor jurídico da excelentísima Diputación Provincial da Coruña e ao mesmo tempo facilitar de cantos antecedentes a documentación sexan necesarios para os fins indicados. Cuarto, remitir o expediente administrativo ao xulgado contencioso administrativo número 3 da Coruña para efectos do disposto no artigo 50.2 da Lei de Xurisdicción Contencioso Administrativo e emprazar a todos os interesados no expediente administrativo para que poidan comparecer e personarse en autos mediante procurador con asistencia de letrado ou valiéndose tan só de abogado con poder para o efecto perante o xulgado contencioso administrativo número 3 da Coruña, sito en Rúa Capitán Juan Varela, sin número, terceiro andar, 15.007 da Coruña, no plazo de 9 días. Quinto, dar conta da presente resolución o Pleno da Corporación para a súa ratificación na primeira sesión que celebre. Visto o artigo 22.2j da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, propónse o Pleno a adopción do presente acordo. Único, ratificar na súa integridade a resolución número 52/2018 de data 16 de xaneiro de 2018, consonte o disposto no artigo 21.1k en relación co artigo 22.2j da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Bueno, pois o dito
dito antes, a partir desa resolución adoptada polo Pleno en setembro, bueno, pois se presenta este contencioso por parte da empresa Viacua e, polo tanto, remitimos ao xulgado pois a documentación solicitada e tamén lle encomendamos a defensa, neste caso, pois unha vez máis tamén ao letrado da Diputación Ramón Valentín, bueno, como se diu calquer outro adscrito. E, bueno, pois eso, se solicita pois a ratificación desta resolución. A ver, yo hay una cosa que no entiendo. Usted dice que esto lo tiene en sus manos desde el 18 de diciembre. El 15 de enero usted nos mandó un correo diciendo que como no había asuntos para dictaminar, no se convocaba la comisión informativa, cuando 2 meses o 3 atrás se convocó la comisión informativa por si acaso había mociones, y en este caso estamos ya con el segundo punto, que tenemos que dictaminar la inclusión en el orden del día. Entonces no me encaja, no me cuadra. Vale, es verdad que tendremos que defendernos de este punto y todo lo demás, pero con esto, este correo que usted nos remitió el otro día está un poquito lleno de mentiras, con lo cual mi voto va a ser abstención. Mentiras, non, señor concelleiro, de feito lle expoñía, e incluso lle expoñía no correo que con unha situación tamén de baixa da titular da Secretaría non se iba a convocar a comisión informativa. Podía esta semana teríamos comisión informativa, non habendo asuntos para dictaminar, estando a Secretaría titular de baixa, non se convoca a comisión. As mocións que se queiran presentar se levarán directamente a pleno. Así que vos solicito que as presentedes con tempo suficiente para incluílas. Pero non hai asuntos para dictaminar. Acabanse de dictaminar 2 asuntos. E lle acabo de decir precisamente que por plazos non. Pero como vale. non por plazos, Bueno, 2 asuntos que os tiñamos nas más o 15 de enero, porque un é do 18 de diciembre e o outro tamén se acababa o plazo. Entonces, isto non é verdad que non había asuntos para dictaminar, pero bueno. Non. O expliquei antes. E expliquei antes os plazos. Si vostede non o quixo entender, pois Bueno, non, eso non é verdad. algunha cuestión a maiores, señor, referida ao asunto? No, referido ao asunto non teño nada que... Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Ten a palabra o voceiro de veciños, o voceira... Sí, muchas gracias. Si me permite nada más, porque me gustaría que constara que se trata de una reclamación que interpone Viacua contra el Ayuntamiento. Reclamación, como bien dice, sí, la propuesta por desequilibrio económico en la concesión y que reclama al Ayuntamiento 151.682,88 euros. Quiero recordar, en función de X años por X dinero al año, pero la cuantía del procedimiento es de 151.682,88 euros que reclama al Concello y que ya sé que se votó por unanimidad el aprobarlo de esta manera, pero bueno, es importante que se sepa lo que se reclama en este procedimiento. Esperemos que todos hagan nuestro favor. Y bueno, saludamos el hecho de que haya optado por la representación jurídica a la Diputación, como ya lo solicitamos en otras veces, para ahorrar costes de despachos externos. E como xa lle dixen outras veces, neste caso vostede opina
opina porque é unha cuestión que ven a pleno e vamos decidindo en función tamén das necesidades e xa lle dixen, non sempre podemos acudir. Neste caso pensamos que o mellor precisamente por ser un contrato administrativo de xestión municipal, o mellor neste caso era precisamente a Diputación que mellor podía defender os nosos intereses. Si me permite, señora García, lo único bueno de esta decisión, toda vez que si sale bien y ganamos, perfecto. El problema es como perdamos y encima perdamos con costas. Y habrá que pagar esa cantidad y pues los honorarios de los... Sí. Pues hasta aí incluso sabemos todos que precisamente nun contencioso pois se nos pode dar a razón a nós ou se lle pode dar a razón á empresa que de feito en algún caso tanto esta empresa como outras empresas teñen ganado contenciosos con respecto e están dando a razón con respecto ao desequilibrio económico financiero. Ten a palabra o voceiro de Anova. Por tanto, votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. O punto número 4 é a moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular en relación á prisión permanente revisable. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Muchas gracias. Si me lo permiten, ya no voy a leer la exposición de motivos porque ustedes ya la recibieron y paso directamente a leer. Bueno, no pleno, si vostede quer, na comisión informativa non o facemos, pero se no pleno quere dar lectura a todo, non hai ningún problema. Eso xa voy directamente a moción. Como ya saben, la prisión permanente revisable fue incorporada al Código Penal en la reforma que realizó el Gobierno en el 2015, con el convencimiento de que es un instrumento útil ante supuestos de extrema gravedad, como por ejemplo asesinato de menor de 16 años o persona especialmente vulnerable, asesinato que tiene lugar después de cometer el autor un delito contra la libertad o indemnidad sexual sobre la víctima, asesinato que se comete perteneciente a una organización criminal, homicidio del rey o del heredero de la corona, terrorismo con resultado de muerte, homicidio de jefe de Estado extranjero u otra persona internacionalmente protegida por un tratado que se halla en España, en los casos graves de genocidio y de delitos de lesa humanidad. La prisión permanente revisable no renuncia al mandato constitucional de los artículos 15 y 25.2, ni a la reinserción del penado. Una vez cumplida una parte mínima de la condena, un tribunal deberá valorar nuevamente las circunstancias del penado y del delito cometido y podrá revisar su situación personal, como se indica en la exposición de motivos de la ley orgánica. Y cito: una vez cumplido el tiempo mínimo de la pena, añade dicha exposición de motivos, si el tribunal considera que no concurren los requisitos necesarios para que el penado pueda recuperar la libertad, se fijará un plazo para llevar a cabo una nueva revisión de su situación. Y si, por el contrario, el tribunal valora que cumple los requisitos necesarios para quedar en libertad, se establecerá un plazo de libertad condicional en el que se impondrán condiciones y medidas de control orientadas tanto a garantizar la seguridad de la sociedad como asistir al penado en esta fase final de su reinserción social. Por otra parte, decir que esta pena es plenamente democrática y su constitucionalidad ha sido avalada por el Consejo Fiscal, el Consejo General del Poder Judicial y el Consejo de Estado. Por cierto, con el aval de los consejeros socialistas Zapatero y Fernández de la Vega. Algunos grupos
grupos políticos presentaron un recurso ante el Tribunal Constitucional. Perdón. Pero conviene resaltar el hecho de que el Tribunal viene admitiendo desde 2004 la extradición de personas a países donde podían ser condenadas a penas semejantes a la prisión permanente revisable. Y si así lo hace, es porque entiende que no existe pena inhumana o degradante en sus legislaciones. El Consejo General del Poder Judicial consideró necesario que se definiera e incluyera en el catálogo de penas para asegurar en mayor medida el respeto al principio de legalidad, y así se hizo. Es un instrumento de escasa utilización, pero para casos extremos es conveniente que nuestro ordenamiento jurídico lo tenga previsto. Como bien saben, últimamente ha habido muchos casos, desgraciadamente. Y de hecho, el padre de una de las víctimas inició una petición en la plataforma change.org que ya cuenta con más de 1.400.000 firmas. Ellos mismos lo explicaban perfectamente. En una encuesta realizada por GAD3 para el diario ABC, publicada el 17 de enero, se indica que 8 de cada 10 españoles son partidarios de la prisión permanente revisable para los crímenes excepcionalmente graves. También destacan que con esta pena no se renuncia a la reinserción del condenado. Países como Francia, Alemania, Italia, Reino Unido, Bélgica, Austria o Suiza disponen de una pena similar a la que ahora quieren eliminar en España. Tras todo lo expuesto, les animo a que apoyen la prisión permanente revisable en el pleno de hoy y que apoyen a estas familias, para que vean que cuentan con todo nuestro respaldo en situaciones tan difíciles como las que están viviendo. Y por ello, el Grupo Municipal del Partido Popular de Bergondo insta al Pleno a su apoyo a la figura de la prisión permanente revisable incorporada al ordenamiento jurídico español por la Ley Orgánica 1/2015, 30 de marzo, por la que se modifica la Ley Orgánica 10/95 de 23 de noviembre del Código Penal. Segundo, instar a los diferentes grupos parlamentarios con representación en el Congreso de los Diputados a que reconsideren su postura sobre la derogación de la prisión permanente revisable. Tercero, dar traslado de estos acuerdos al Ministro de Justicia, a los grupos políticos del Congreso, Senado y de las Cortes, Parlamento de Galicia y a la Junta de Gobierno de la FEN. Muchas gracias. Ben, pois, bueno, pola nosa parte, pola parte do Partido Socialista, o apoio, como non podría ser de outra maneira, ás familias, pero entendemos que unha moción deste xeito, neste momento, é precisamente aproveitarse dos momentos e en situacións bastante dramáticas. Persoalmente, probablemente todos en un momento determinado pois firmaríamos esas propostas e esas adhesións a change.org, pero que temos que pensar dun xeito un pouco máis cabal. E no Partido Socialista non se é máis benévolo xa cos criminais, e digo criminais con mayúsculas, ademais neste caso, pero bueno, non seguindo a línea do Partido Socialista, pois vamos a votar que non a moción, e xa digo, non por eso estamos menos coas familias. Ten a palabra a voceira a concelleira non escrita. Gracias. 8 de cada 10 españoles quieren mantener la prisión permanente revisable. Los votantes socialistas son precisamente los que más respaldan esta medida recurrida por su partido y difícil de entender. Es verdad que esto es una encuesta, pero como todas las encuestas, alguna parte de verdad debe de tener. Frente a ese 80% que respalda esta medida, existe un 15% que se declara en contra.
Dicho esto, yo soy una de ese 1.400.000 personas que ha firmado la petición dirigida al Congreso de no a la derogación de la prisión permanente revisable, porque considero que los grupos parlamentarios que votaron a favor de la derogación se olvidaron de los derechos de las víctimas y de sus familias y se escudan únicamente en los derechos de los delincuentes. La mayoría social se opone sistemáticamente a la impunidad de los delitos más graves, de ver con tristeza e indignación como a los pocos años muchos delincuentes salen a la calle y vuelven a cometer delitos de sangre, de ver a los terroristas campar a sus anchas y de ver a asesinos y violadores volver a reincidir. En los delitos de sangre más graves, que son los que se contemplan, es necesario que la sociedad tenga la seguridad de que el delincuente no va a reiterar dicha conducta. Y mientras no tengamos esa seguridad, es preferible que siga en prisión. Y por esto apelo a la sensatez del PSOE, también de Ciudadanos con su abstención, a condenar estos delitos violentos, ya que si no acabarían siendo cómplices. También echo en falta la implicación del PP de no sentarse a hablar con todos nosotros e intentar convencernos de este punto tan importante y de invitarnos a ser partícipes de esta moción. Y si me lo permiten, voy a leerles un artículo de un jurista que dice sí a la prisión permanente revisable y le voy a decir los argumentos que él utiliza. Él se pregunta si es inhumana la prisión permanente revisable, si viola nuestra Constitución, si convierte a España en una bárbara excepción entre las mejores democracias. Constituye, en fin, una forma de vengarse de esta sociedad. Esto es una de las cuestiones a resolver con la polémica abierta en España sobre si debe derogarse la prisión permanente revisable introducida en el 2015 en el Código Penal solo con los votos del Partido Popular. Todos sabemos que el PNV propuso en el 2016 su supresión con el apoyo de la oposición, la abstención de Ciudadanos, etcétera, y que se está tramitando en las Cortes. Para quienes entienden que se enfrentan el humanismo y la reacción, la cosa es evidente. También para los que lo resuelven todo según las siglas, como lo ha aprobado el Partido Popular, vamos a decir que no. Bueno, son puras simplificaciones y demás. Y este hombre analiza 3 puntos. La primera dice que resulta disparatado, por falso y demagógico considerar inhumana una pena cuya legalidad ha sido avalada por el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que la considera ajustada a su convenio y precisamente este tribunal prohíbe las penas inhumanas o degradantes y también ha sido aprobada por el Estatuto de la Corte Penal Internacional. Segunda, que a expensas de lo que decida el Tribunal Constitucional cuando resuelva el recurso planteado ante él contra la inclusión de la PPR en el Código Penal, dice él que no cree que como jurista que sea contraria a nuestra ley fundamental. La Constitución determina que las penas privativas de libertad están orientadas en España hacia la reinserción de los reclusos. Reinserción que sería en efecto imposible si la privación de libertad no fuese revisable. Cualquiera que lea nuestro Código Penal verá que en él se establece un mecanismo muy garantista de revisión de la pena permanente que asegura que quien se haya reinsertado pueda recuperar la libertad. Afirmar por ello que el término prisión permanente revisable es un eufemismo de cadena perpetua es mentir de un modo obsceno.
Y tercera, que la pena de la prisión permanente revisable está prevista, ya lo dijo el portavoz del Partido Popular, en otros países como Reino Unido, Alemania, Italia, Francia, Dinamarca, Suiza o Austria, que no son precisamente la avanzadilla de la barbarie en el planeta, sino todo lo contrario. Y cuarto, la prisión permanente no es en ningún caso una venganza, sino una reacción legítima del Estado frente a aquellos criminales que por la gravedad de sus delitos o su peligrosidad solo pueden recuperar la libertad cuando existen sólidas garantías de que no volverán a delinquir. Y con esto, pues evidentemente mi voto va a ser a favor de la no derogación. Gracias. Ten a palabra voceiro de Veciños de Bergondo. A mí me fai moita gracia cando usamos a palabra de hai que estar cas víctimas, aproveitámonos das víctimas e falamos das víctimas. Pero me doi máis que no ano 2015, cando se aprobou esta lei, nun principio esta parte a sociedade o vía ben, excepto certos partidos que, como o que lles molestaba era o cómputo de toda a lei de seguridade ciudadana onde ven recollido esta parte, pois seguimos estando cas víctimas, seguimos dicindo que estamos aproveitándonos de momentos. Nos fai moita gracia que un partido político presente justamente ahora isto. Pois gracias a isto, o ano pasado aplicouse por primeira vez o pai que matou os seus 2 fillos cunha motoserra. Gracias a isto temos no noso Código Penal algo para que esa xente que mata como os terroristas e que salen aos 10 anos depois de matar a nobles civis que polo seu traballo defenden a todos os que estamos neste mundo, como os guardias civis, policías nacionais, xueces, fiscais, incluso políticos do Partido Socialista, Partido Popular. Polo menos, cando todos os que estamos aquí representados e nos enche o peito de que estamos cas víctimas, que queremos ser como Europa, demos o paso á frente. O que pasa que o que molesta realmente é que houve un partido que no seu día aprobou unha lei de seguridade ciudadana que é a que lles molesta de verdade, porque cando un está cas víctimas non só di que se está aproveitando, dá un paso adiante e fai todo o posible para que esas víctimas se podan ver resarcidas. Como? Non deixando ver o que matou o seu fillo ou os seus fillos por razóns que sabedos cales son e os ven aos 10 anos pola calle. A prisión permanente revisable solamente para casos e delitos moi graves. Agora non lles convén e lles molesta que un pai, porque mataron a súa filla dunha forma tráxica, inicie unha campaña en Change.org. Eu tamén son deses que firmou, como moitas cosas que firmo, porque a veces que parece que é o único que podemos facer. Non, nós os políticos temos que dar a cara. Se pasara a vostede, que faría? Algún dos nosos familiares, que faríamos? Estar cas víctimas, pobres. Pois será que buscar algo máis para que esas víctimas non salgan á calle. A residencia social de todos os presos que, por certo, cando salen da cárcel teñen paro, teñen dereito a paro, están nuns sitios que non se les tortura porque teñen piscinas, teñen canchas de tenis, teñen formación, non están picando na pedra como fai 20 anos, pois a prisión permanente revisable é unha obriga que debíamos de ter, xa que nos queremos parecer tanto aos demais países europeos. Pero bueno, sabemos que aquí o que pesa non é estamos con as víctimas, o que pesa son as letras dos partidos, e non somos capaces de por unha vez ver máis alá. Por tanto, o noso voto é a favor. Unha vez máis, o voceiro de Veciños de Bergondo pois a toma co Partido Socialista, a moción é do Partido Popular.
e non lle vou a dar realmente incluso ni siquiera a posibilidade xa de réplica, porque unha xa se cansa. Argumentei o posicionamento do partido e argumentei que non era o momento, pero como varias veces se repetiu o tema de Europa, quero poñer un exemplo, e é que ao final en Francia ao final se está menos tempo incluso ningún preso, un violador múltiple non dura máis de 15 anos sin que lle sexa revisada a pena. Eso en Europa. En Alemania mesmo, idem de lienzo. Co cal, a día de hoxe, se poden cumplir as penas sin ter que chegar a isto. Ten a palabra o voceiro de Anova. Outra vez. Ben, obviamente hai temas complexos, este é un deles. En España, en Europa, en todos os sistemas penais do mundo se dá o debate. Sabemos que o mesmo que os exemplos que se citaban, pois outros países que consideramos avanzadillas da democracia, sistemas democráticos plenamente consolidados, pois teñen outros sistemas penais que contemplan mesmo a pena de morte, a pena capital, seguindo diversas formas de execución, digamos. Eso non garante que os índices de criminalidade sexan inferiores, máis ben todo o contrario. Polo tanto, non pensemos, non callamos na tentación de pensar que este tipo de pena asimilable á cadena perpetua, repito, asimilable, non digo que sexa o mesmo, van facer que determinadas conductas, crímenes atroces que estamos vendo, deixen de producirse, porque, por desgracia, van seguir producíndose. E quen diga o contrario, pois evidentemente estarás enganando. A min hai unha cousa que me doe particularmente, é que non nos, que aos que estamos aquí, ou a sociedade en xeral, parece que non nos doe, e non nos chama a atención, e é que vou deixar a marxe que un partido político este presentando unha moción ao fío da actualidade, non? Probablemente todos sabemos cal é o caso de referencia que provoca en gran parte esta moción. Caso ultramediático, como casos anteriores que tamén o foron. Agora hai un, anteriormente houbo do caso dunha nena de Santiago, que tamén foi mediático, de uns pobres nenos de Sevilla, que todos coñecemos e tal. E, sin embargo, vemos como estamos coas víctimas, pero esas outras víctimas, eses desaparecidos, eses mortos e mortas, en circunstancias igualmente atroces, están reclamando e nos están dicindo por que mi caso non se aborda de la mesma manera que ese caso ou esos casos, por que non se destinan os medios necesarios para esclarecer casos. Pois lembremos, por exemplo, a ver se nos recordamos, non? Porque ao mellor, como o fío da actualidade nos machaca con determinados nombres, pero non nos recorda outros. Elisa Bruñedo, Socorro Pérez, Sonia Iglesias. Casos non esclarecidos, casos que non se investigan o suficiente, polo que parece. Esa impresión que eu, a nivel particular, teño, e creo que moita parte da sociedade ten esa mesma impresión. Por iso, me parece que o Partido Popular, neste caso, e calquer partido que o faga, non debera facer as mocións ao fío da palpitante, quente e lamentable actualidade. O noso voto vai ser en contra. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Enténdese rexeitada. O
punto número 5 é dación de conta das resolucións da Alcaldía. Presidencia, damos conta dende a 1115 a 1254 do 2017 e da 1 a 90 do 2018. Punto número 6, asuntos urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que presentar? Punto número 7, rogos e preguntas. Por orde de rexistro de entrada, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Rogámoslle que, xa que levouse a cabo a sinalización das fontes no Concello, que se proceda tamén á limpeza das fontes e do seu entorno. Se fixo xa unha limpieza no seu momento, se volverá a cometer unha segunda fase, obviamente. Solicitamos que se faga a recollida das augas en travesía de San Isidro porque baixan cara a carretera que vai hacia Sada. Baixan con abundantemente. Bueno, é recollida de pluviais, pero bueno. Estamos nun concello rural, non pode haber recollida de pluviais tampouco en todos os lugares, pero bueno, estudiarase. A reparación das beirarrúas en travesía de San Isidro. Tamén en San Isidro, na estrada que vai ao Concello, que vai cara ás pistas, recollida das augas, dado que baixan, entran nalgúnas casas. Se refire vostede a que ven por aquí detrás hacia a Casa da Cultura? Correcto. No referente aos camiños que se asfaltaron recentemente, viron minguado o ancho da estrada debido ao ancho das cunetas. De feito, hai a marca do aglomerado que estaba antes e o do novo. Minguáronse bastante. A ver, non se minguan, e de feito eso xa foi unha cuestión que incluso algún veciño veu a comentar co tema da limpieza das cunetas. A ver, nos proxectos van medidos os camiños e despois os técnicos teñen que comprobar realmente se o ancho do camiño realmente foi despois o que está asfaltado. Sí que é certo que esa sensación ao estar unha cuneta limpa existe, e entonces cando antes non había, e así tamén lle explicamos nós a algún veciño. Se nun sitio puntual se nota mellor ese sobrancho, se terá que correxir incluso antes de que se certifique o total da obra, pero polo xeneral non, tanto nos contratos que foron únicamente limpieza de cunetas, nos que foron asfaltado en limpieza de cunetas, limpieza de cunetas de outras administracións, noutras carreteras. A sensación é certo que sí que existe, pero na realidade os anchos están aí. Con que frecuencia o Consorcio limpia os colectores, xa que hai varios colectores bastante sucios e que presentan olores, en calqueira caso rogarlle ao instar ao Consorcio a que realice esas limpezas? Ben, no Consorcio agora mismo precisamente o Servicio de Recollida de Basuras está en proceso dunha auditoría, digamos, do propio servicio, pero bueno, en inverno se limparían cada trimestre e en verán pois todos os meses, é dicir que, bueno, deberían estar limpos 6 veces ao ano e iso tamén será o que se este comprobando. Estou de acordo con vostede en que moitas veces moitos presentan malos cheiros. Creo que algunhas veces tamén é culpa de nós mesmos, dos veciños, por non tirar o lixo da forma xeitada, pero de outras, obviamente, non. O sea, os contenedores é certo que se teñen que limpar e é unha queixa habitual que solemos manifestar continuamente en diferentes concellos. En relación ao alumbrado navideño, xa que houve algún fallo na zona de Gandarío, vais a exigir algunha responsabilidade á empresa? A ver, o contrato era exclusivamente de colocación dos elementos que xa ten o Concello en propiedade.
Polo tanto, é certo que había algúns elementos que pola súa antigüedade pois non están no estado correcto, algúns incluso xa se amañaron o ano pasado, outros este ano. Tentaremos ver se algún deles aínda sigue sendo recuperable para outros anos e se non xa dalos de baixa, pero neste caso era colocación. E por último, en Guísamo, o lavadeiro que hai na brea detrás do tanatorio está bastante sucio. Vai se proceder á súa limpeza? Sí, enlazando xa co primeiro rogo, pois sí. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Sí, en que estado se encontra a obra de saneamento da Senra? Que consecuencias tendrá que xa pasou o plazo da última prórroga para a execución concedida pola Deputación e que terminaba en novembro de 2017? Como vostedes poideron comprobar, xa que tiveron acceso ao expediente, bueno, pois sigue pendente todavía de informes, e é certo que había esa cláusula, pero, bueno, de primeiras non vai a ter esas consecuencias económicas se non se perde o convenio. E como garantiza? Sí. Pero como garantiza eso? Non se garantiza. Non, de feito, a última comunicación non decía que eso se fora a producir así. Me pode decir, por favor, de cando é a última comunicación? Non, porque non o teño aquí. Vostede non o preguntou aquí. Non teño aquí o expediente. Mire, vamos a ver. Eu non teño aquí o expediente, señor concelleiro. Pero usted ten a pregunta. Sí. E a pregunta exactamente que consecuencias terá para a prórroga e execución, e lle digo que non vai a ter consecuencias Porque, económicas. según vostede, recibiu unha contestación. Se a recibiu, sabrá de cando. Será entre diciembre ou enero. Pero como non quero mentir e non teño aquí o expediente, pois é así. Bueno, pois mire, vamos a facer unha cousa, porque eu ao final quería preguntar ao señor primer tenente alcalde. No, vostede pregunta e quen decide si responde o teniente alcalde vou a ser eu, señor concelleiro. Este para él. No, vostede fai as preguntas. Mire, é que primeiro, vostede no pleno xa me quita o dereito a réplica. No. Vostede señor, no pleno... Mire, voulle decir claramente. Estou no meu dereito, por favor, decir claramente. manteña un pouco As preguntas, Perfecto, pero... vostede fai a pregunta e o goberno responde e non há lugar a debate. Punto. pero si é o que fai Polo sempre. tanto, Perfecto, señor moi ben. concelleiro, que quere vostede preguntar, por favor? Perfecto, vou Nada volver a máis. preguntar. Ben. Vale, existe o socavón, que é bastante peligroso, na costa diante de Abanca, que sigue sin tapar. Non sei cantas veces se pediron, é un espacio público, creo. Ben, pois o Vale. imos a solucionar. Xa, pero que eso o leva dicindo desde fai 4 anos, desde que empezou a obra. Que o imos a solucionar. É un espacio público, no que hai un perigo... Señor concelleiro, unha vez máis, lle repito, que non há lugar a debate. Vostede pregunta e nos lle respondemos. Isto non é un debate dunha proposta, nin é o debate dunha moción. Vostede pregunta e nos lle respondemos. Nada máis. Perfecto. Vale? Pois, como eu lle pregunto, vostede contesta, dígame cando vai a tapar. Porque lle preguntei. Próximamente. Ben. Temos unha novedade, o inventario de camiños. Estivemos repasando o borrador do documento, volveron a levar con algunhas anotacións e, bueno, pois si tamén se nos vai a presentar cando se lle acabe tamén, cando acaben de comprobar certa información que volveron a levar non hai nin 15 días. Vale. No pleno de novembre preguntamos pola Casa de Cortés e vostede dixo que xa sabía de quen era e de como estaba e síguense limparse, que é un espacio de maleza bastante grande no mitad dunha zona urbana. Requeriuse esa propiedade? Sí. E se pode saber cando? Pois o 3 de xaneiro se lles notificou a última resolución de alcaldía e presentaron alegacións de feito, indicando basicamente, de feito, esas alegacións todavía están sin resolver, que son que non teñen a propiedade todavía, que teñen a titularidade pero non a propiedade, por tanto están pendientes esas alegacións de estudiar. En relación a eso, verdad que o Concello unha vez limpou elementos que non eran municipais para evitar posibles danos ou persuicios? Digolle, tullas, fincas... Fincas? Anacos? No. Particulares non. Particulares non. Bueno, o que facemos é cumplir a lei, señor concelleiro. Xa, bueno.
Entonces, despois de 3 anos de ter unha finca urbana, ou unha zona urbana cunha finca en total descomposición, toda chea de maleza, que ademais é un grave peligro para os colindantes, que aparte da bichería, dos posibles incendios, se nós non lle preguntamos no pleno, non pasa nada. Cal é a pregunta? Que se vai facer algo con isto, Xa lle contestei. definitivamente. Xa lle contestei. Moi ben. Unha vez instalados os semáforos de Guísamo na Nacional 6, os veciños nos pedían que se adaptaran as aceras para o acceso rebaixándoos en ambos lados. Ustedes no pleno de noviembre xa lle preguntamos cando faría a obra para rebaixar esa acera, e non dixo que sí, que había que facelo. Repase vostede a acta do pleno de novembro, Repasareina. porque ali lle contesto que o cometeremos cando fagamos as obras precisamente das beirarrúas en Guísamo. Perfecto, pero cando vai ser? Vostede mira de vez en cando o perfil do contratante? Vostede sabe en que proceso de licitación está ahora mesmo esa obra? Mire, señora alcaldesa. Solamente. Solamente, mire. Solamente. Vostede lle fai unha pregunta dunha necesidade que hai dos veciños. Yo acabo de contestar. E vostede contesta sempre, Yo acabo perfecto. de contestar. Entón, direi aos veciños que estean pendientes do perfil de No, contratante, non? O que me acaba de decir vostede. Vostede é o que debería estar, o que debería estar que ten razón, pendiente home. e saber cando se vai a cometer unha obra, xa que vostedes tamén están nas mesas de contratación, Pois nada máis. precisamente lle vou dicir aos veciños que miren o perfil de contratante tal e como vostede me aconsella. Dígalle aos veciños que nos pregunten a nós, que sabemos responderlle moito mellor que vostede. Sí, por eso a seguinte pregunta ten máis delito. Por que non se publican os contratos menores na páxina web do Concello? Isto é mentira. Sí, se publican. Bueno, Vale? perdón. Están pendientes de publicar os do terceiro trimestre e hai poucos concellos que estén xa tanto ao día como nós. Sí, pero mire, Polo tanto, a ten pregunta toda a razón. é unha mentira que o que vostede quere trasladar Vale. é prácticamente que non cumplimos coa normativa. Está pendiente o terceiro trimestre porque precisamente a acumulación de traballo no último mes de diciembre no departamento é brutal. A semana que ven probablemente estarán publicados. Unha mentira, se o Sí. revisa vostede o que é a palabra mentira é cando se falta a totalidade da verdade. E aquí o que estou dicindo é que na páxina web non están publicados os contratos menores. E usted di que é mentira. E depois dime que falta unha parte. E eu lle digo que sí, pero tampouco están os do cuarto trimestre e é obligatorio que estén os do cuarto trimestre. No, pero sabe o que pasa? Señor Sabe o que pasa? concelleiro. Que aquí se vende moito a transparencia, do cal estou moi orgulloso. No, vostede non creo que este orgulloso. Señor concelleiro, por favor, pase a seguinte pregunta. Bueno, a seguinte pregunta vamos a saltar o punto 7. Despois dos errores que conteñen... A van a saltar. Sí, a vamos a obviar. A van a Porque obviar. vamos a facer outra maneira no seguinte pleno, vale? Porque xa que non contamos, mentiras, vamos a facer outra E cousa. porque aquí, claro, tamén se dan conta de que é unha chafullada a pregunta que fan. Sí, pois a chafullada é por que nos costa 4.000 euros colocar os puntos de luz que son os nosos municipais? 3.000 e pico. Quizá porque temos que licitar a colocación. Xa, pero lle parece ben que os veciños teñan semejantes puntos de luz? Lle parece ben que ese o alumbrado dun concello? Pois nada, perfecto, non se preocupe que lle faga outra maneira para que vostede non crea que haga mentira. Sí, porque ademais Vale. nesta, como ademais non se entera de nada nesta, pero vale. Bueno, xa, pero vostede, mire, a min faga o que queira, chámeme o que queira, pero non me trate como trato aos seus. A mí non me chame mentiroso Señor para non ter concelleiro, razón. quere, por favor, Vale, repetir. pois, se a vos a xente Faga- yo permite, eu Señor- teño o meu dereito de que señor- manteña o Señor respeto. concelleiro, Sempre señor está concelleiro, igual. o respeto, sí, pero o respeto é bidireccional. Polo tanto, unha vez máis... Faltolle respeto eu. Sí, señor concelleiro. Porque lle E digo as falta cousas. respeto cando conta mentiras. Perfecto. E falta o respeto precisamente cando non se informa debidamente. Porque hai cuestións que efectivamente poden dar lugar a dudas. E non esta. Entonces, por Pois favor... perfecto, pois mire, por favor, para non levar a dudas. Veña. Despois dos errores que contemplan os calendarios de 2018 que chegaron aos veciños, que medidas van a tomar ca empresa? Pois é certo que conteñen, sobre todo, un error bastante importante, un error que nos molestou moito, pero si se refire a que a factura se paga, efectivamente se paga, o traballo está feito, aínda que non este de todo correcto. Se nos van entregar uns calendarios, non todos, obviamente, pero coas datas correctas.
Perfecto. Cantas plazas de empregados que se encontra de baixa están sin cubrir na actualidade? Pois a día de hoxe hai 5 persoas que están de baixa. 2 están cubertas, unha de feito é a presente, con persoal municipal. 2 que son do Servicio de Axuda no Fogar, tal e como di o contrato do SAF externo pois coa empresa. E a baixa da Policía Local pois non se pode cubrir porque non existe a fórmula. E cal é o proceso que utilizan para cubrir estas plazas de empregados que están de baixa? Depende de quen este de baixa. Xa lle acabo de dicir que prácticamente non se cubren as plazas dos empregados de baixa. A normativa nese sentido é moi estricto e cando se fai, obviamente, pois procesos de selección públicos, como é obvio, excepto únicamente os que veñen directamente polo INEM, que nunca son precisamente para cubrir baixas. Para cubrir as baixas son procesos de selección que habilitan unhas bolsas de traballo, unhas bolsas polas que despois se establecen unhas listas de reserva e nas que imos facendo uso delas. Moi ben. Porque creemos que podíamos darlle publicidade a esas plazas, non tirar dunha lista, non? Pois non, señor concelleiro, porque eso significa facer outro proceso de selección. Cando un fai un proceso de selección no que se presentan, por exemplo, e falo de memoria, de 80 persoas, para cubrir unha baixa que vai a ser moi concreta, ás veces tardamos máis en facer o proceso de selección en que a persoa titular se incorpore precisamente ao seu posto de traballo. E claro que lle damos publicidade. Lle damos publicidade no boletín da provincia, na página web do Concello, nas redes sociais do Concello, en todos os medios se anuncia precisamente que hai procesos de selección de persoal. Xa digo, excepto cando son os procesos que ven a xente exclusivamente do INEM. Pero non di que tiran dunha lista, para ser máis rápido. Cando coincide que hai unha lista, sí, claro. E se non habería que facer outro proceso diferente, co tempo que leva un proceso dese calado. O último proceso que fixemos foi precisamente para a sustitución da traballadora social, se non me falla a memoria, e casi tardamos pois máis de 3 semanas en ter rematado o proceso. Por iso digo que moitas veces se incorpora antes o titular do posto. Moi ben, teño unhos rogos. Rogamos ao primer tenente alcalde se ten o favor de recibirnos e acompañarnos a Moruxo a ver a un par de veciños para falarles dos taludes. Rogamos ao primer tenente alcalde... Se refire vostede aos taludes da Praia do Regueiro? Sí. Vale, simplemente para saber do que estamos falando. O dixen ao principio. Non, falo de Moruxo. Por eso digo que si é no Regueiro. É o mismo. Moruxo e o Regueiro creo que é o mismo, eh? No, Moruxo é máis grande. Rogamos ao primer tenente alcalde se nos pode dar un día de cita para acompañarnos a Lubre a visitar a un par de veciños que levan pedindo cita cada señora alcaldesa desde fai máis de 2 anos para que vexa que non mintimos por un tema de asfaltados. Rogamos ao primer tenente alcalde nos dé a cita para cando vostede teña un rato para acompañarnos a detrás da licencia de carpintería con un putículo dentro a ver o rebosadero das aguas fecais que caen sobre a fonte da virtud. Nada máis. Algún rogo pregunta máis? Ben, levántase.